miércoles más de deportes aquí en Radio Carballiño. Y vamos a empezar este miércoles, un miércoles muy especial después de un día festivo. Así que espero que vengamos cargaditos con muchas emociones para comenzar esta mañana. Y voy a comenzar saludando primero a Guerra. Guerra, ¿qué tal? ¿Cómo te fue el fin de semana? Fue un fin de semana agradable, de fiesta, de disfraces y ahora a esperar el entierro de la sardina, ¿no? Esta noite. Esta noite, exactamente. Así me gusta. Disfrazámonos, pasamos ben, chegamos ben á casa e iso foi importante. Es lo más importante. Y un martes muy tranquilo, eso esperamos. Por el otro lado tenemos a la guapísima de Laura. ¿Cómo estás? Hola, buenos días a todos e a todas. Ben, aquí, esperando o entierro da sardiña aquí co meu amigo Guerra. Ah, o sea que se van a ir juntos. Sí, Nos ¿no? iremos todos a Sí. ver si tomamos después una cañita después de enterrar a la sardina. Pues eso. Para ahogar la pena. Por el otro lado tenemos al superjefe. No, ¿Cómo está? Buenos días a todos y a todos, pero de jefe nada, ni de superjefe nada. Aquí Guerra que levan os carnavales a tutiple. Así é, Guerra. A ver, son momentos para disfrutar, a vida dá momentos duros e agradables. Pois outro día compartín un pouco tamén con os carnavales con os invitados que temos hoxe, que depois os presentas tú, pasei no ben con ambos os dous. A min chegoume de carnavales, a verdade sea dita, porque xa teño unha edad. Unha perinda que do domingo. O domingo que non conten comigo. Anda ya. O domingo que non contén pa festa de Teño cachucho. familia, teño que disfrutar tamén un pouco con ela. Por eso también toca. Con la familia, la cachucha, claro. No, el pasou no ben, dou fe de eso, dou Sí. fe que... O sea que si das fe, estuviste con él, de no, festa. No, cruzámonos en algúns lados. Non, Guerra, non tuvemos... Sí, a ver, o pueblo é tan pequeno que te cruzas. No, anduvemos Ya, aí, claro. anduvemos casi nos mismos lares, por aí, no, máis ou menos. bueno. Sí, non che parece? Sí, Pues, sí, ¿qué les parece si esta mañana comenzamos con esta entrevista con estos dos grandes invitados que tenemos el día de hoy? Bueno, pois aquí temos hoxe aquí dous xogadores, aquí dous amigos, dúas grandes personas. Empezamos aquí por Masi, xogador do Sporting, por días. Por días, que tal? E tamén adestrador do Cenlle, Sí, que tamén. acabo de enterar ahora, que non o sabía. Sí, tamén, compagino os dous. E aquí, Laura, que o pillaste de sorpresa cando non sabía de quen era o teu pai, E o pai é do Irixo. Sí, Non o sabía. exactamente. Laura? Pois non, a verdade que non. Eu este rapaz nunca o vin pola lá polos Irixos. Non viches nunha por Irixo? Nunca, non. Bueno, é que aquí á miña esquerda tamén teño a Iván, mítico xogador do Salamonde. Bos días. Moi bons días. Tes aquí ao míster, hoxe tes que portar ben, non? Sí, a ver se o sábado non vou ir convocado, entonces, bueno, vamos No, portarnos ben. no, creo que te convoca sempre, non? A ver. Dai moita caña. Sí, últimamente a mí chégame bastante, os anos empezas a notar. Empezas a... Sí. Bueno, Iván, empezamos que eres dos xogadores máis veteranos do Salamonte, non? Sí, son o máis veterano de todos. E bueno, agora incorporouse tamén Pep, que tamén me achega a edad, temos a Marcos, a Ángel, pero si é un grupo moi noviño este ano. Sí, no, xa vexo que ali mezclades todo xuventud e veteranía, non? Son Sí. os que tendes que poñer un pouquiño, non? Sí, a Os verdade é rapaces. que a veteranía ahora cada vez menos, pero dá gusto con este grupo de rapaces que seguramente dos equipos que levo estado ali despois do ascenso, cando estuvo a xente de Porriños é o equipo máis competitivo, e a única pena é que me pille con estes anos e non poder aproveitalos máis. Por cantas tempadas levas no Salamonte? Levas casi toda a vida no Salamonte, non? Eu creo que xa van esta 23, xa compartindo de entrenador e xogador. E como era? Peor de adestrador ou de xogador? Como era? Era un xogador intenso e agora, pois, de entrenador tuvo unha fase de ser un entrenador intenso e agora sí que podemos decir que está no seu prime de entrenador. Está a ver, sí, porque aquí xa, como lle chamamos nós, é o ser Alex Ferguson, no? Nos chamamos así, porque ele sempre ven moi contento con vosco. Cando ganades sempre os di, no, son os xogadores. Cando perde, botas a responsabilidade. Pero este ano estades aí ahora estades nos playo de ascenso, non? Para xogar o playo de ascenso. Penso que estamos a un punto do playoff. Sí que vimos ahora dunha racha de, se me equivoco, 5 ou 6 partidos seguidos ganando, encaixando pouco, e a verdade é que dá gusto, estes últimos partidos moi intensos, traballando todo o equipo moito e intentando chegar a ese playoff.
Bueno, ahora vamos a facer aquí unhas pequeñas preguntas tamén aquí a Masi, que tamén non vamos deixar aquí de lado. Masi, tú, cantos anos tes? Se pode dicir? Sí, 25. 25, porque tú levas xa a pasear uns cuantos equipos, non? Sí, en etapa senior solo 3, pero sí. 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 Que estuveche no Peroxa tamén. Estuve no Peroxa e o meu primeiro equipo foi o Velle. O Velle. Onde foste onde estuvo, aquí ganaste onte. Sí, justamente. Ganaste 1-3. Ya a próxima semana, casualidade, ven o Peroxa, non? Sí, tamén, a verdade é que son 2 partidos seguidos contra os equipos cos que estuve antes. Bueno, o que está claro é que está no Sporting, está facendo unha moi boa tempada. Está de 6 nos postos de arriba. Sí, non cabe de que este ano dimos un pasiño máis do que levaban facendo, sobre todo con Mindo. Sí, este ano deus a casualidade que con un par de fichajes e un par de rapaciños que están aportando moito, pois fomos capaces de dar ese paso e tamén o entrenador está nos levando a onde el quere e está marcando tamén diferencias. Sí, porque polo que me teñen comentado, Neira seiga prepara moi ben os partidos, seiga abordar os scouting, seiga o que tendes que facer, non? Sí, algo me chega a min os oídos, Sí, no, la verdade que prepara moito PDF, esos entrenamientos, é unha pasada. Sí que é certo que igual non é ese tipo de entrenador que berra moito, pero sabes perfectamente cando está enfadado, cando está contento. Vese na cara, non? Sí, é faicho saber. Vese na cara. Así que tamén lo adestrador do Cenlle. Sí, sí, tamén. E que tal? Porque claro, aquí, digo a verdade, aquí culpa nosa non lle dedicar algo a Cenlle, que tal? Ben, é un grupo de rapaces novos con así tamén parecido a Salamonte, con un par de xogadores que xa levan moito tempo ali, Dani e Oli principalmente. Bueno, estamos aí na parte de abaixo, para min levamos algún punto menor dos que merecíamos, pero mola ver tamén o meu primeiro ano entrenando a un equipo senior, e mola ver a progresión dos rapaces que lles gusta xogar ao fútbol e disfrutan. É como compaginas eso, porque nas os adestramentos, pues claro, no Sporting tens que entrenar, e ali tens que compaginar, non? Sí, ao principio valorei a opción de entrenar os 5 días da semana, 2 co Cenlle e 3 co Sporting, pero era demasiado porque compaginar a vida privada era moi pouco tempo. Sí. Entonces falta un día a entrenar co Sporting, comentei a Neira na pretemporada e díxome que bueno, que non había problema. Que non había problema, diuche si se permiso, sí, non? diume ese lujo de poder faltar ese día. Sí. E o ambiente no vestuario do Sporting, que tal? Moi ben. A verdade é que é algo que me fijei xa antes de fichar por eles, que se vía algo distinto, de que ao fin e ao cabo son un grupo que levan demasiados anos xogando xuntos, que pode ser bo ou malo, pero neste caso é moi bo. Un xogador que chega novo, notas arropado desde o primeiro momento por todos. De levantarte un día o lunes e ver 4 mensajes de compañeiros preguntándoche que tal, que xogaches de maravilla, que tal, que a verdade que é un escándalo. Guerra? Espera, Laura, bueno, deixa primeiro a Laura, que quere preguntar algo, Laura. Nada, quería che preguntar, como te sintes mellor, sendo entrenador ou xogando? É unha moi boa pregunta. Generou bastante polémica cando lle comentei aos compañeros do Sporting, porque son dúas sensacións distintas, pero tú no campo eres un máis. Cando eres entrenador, tamén che poderá dicir Guerra, que tamén foi xogador e entrenador, tes 16, 20, 25 tíos que dependen entre comillas de ti, do teu planteamiento, do teu entrenamiento, de todo o que seas capaz de transmitirlles, e iso é unha sensación que xa eres capaz de levar, é espectacular. Eu recomendo yo a todo o mundo. Sí, é moi bonito, casi máis que xogador, pero bueno, son dúas cousas distintas. Xa vos enfrentaste, está no mesmo grupo co Salamonte, non? No, estamos en segunda, sí. Estades en segunda vos, e eles están en terceiro. Lo cual non tedes que subir para enfrentarvos ao Cenlle, non, Guerra? O camiño é ese. O camiño é ese. Pasa que isto é como... Primeiro quería felicitar a ambos os dous, porque están facendo unha boa campaña con ambos equipos, co Sporting e co Salamonte. Conozco os dous grupos un pouco, trato máis cos do Salamonte, pero trato bastante cos rapaces e xogadores ca directiva do Sporting. A campaña que están facendo ambos os dous, pois eu penso que a merecen, porque están traballando ben, eles co seu entrenador, os meus xogadores comigo. Penso que o traballo e esa ilusión que teñen e ese soño que temos ambos os equipos de xogar, que é o noso soño, creámoslo nós e depende de nós. Penso que tanto o Sporting como o Salamonte, pois eu deseo con todo o corazón, toda a alma do mundo que cheguemos os dous ao playoff, e ojalá se cumpira o soño que eu teño na cabeza, que era que os dous equipos
o suban. Por que? Porque están dirigidos os dous por moi boas directivas, moi bo, por lo menos por un equipo, un bo entrenador, outro non vou opinar de min. Bueno, pero preguntamos a Iván, tú tranquilo que preguntamos a Iván o que opina do adestrador. Tamén pode opinar máis, que non pasa nada, que non sabe tamén de fútbol como Iván. Entón é o desexo que máis teño aí no presente. Que sigan así, mando yo aquí eles dous, e a máis os rapaces todos, están todos Sporting e tal, porque nos van a poñer moitas pedras no camiño de aquí a final de temporada, pedras deportivas, de dicir, sí. Non nos van poñer moi complicado, entón hai que desviar hai que esquivar esas pedras e crer en nós, na nosa maneira de ver as cousas, de traballar e corregir os errores que con permiso de máis, e lle digo que pois eso é o que hai que fazer aos rapaces, moi educadamente, moi respetuosamente. Me aprendeu, mesmo mo foi aprendendo os 18 anos que levo entrenando, de ir corrigindo cousas e onde máis lle quitas aos rapaces é corrigindo as cousas con moita educación, con moito aprecio, ufanse moito, vale moito, pois xa que tes unha satisfacción personal que verás cos anos, se sigues entrenando, moi bonita. Hai que ter moita mão izquierda cos rapaces, non? Unha de cal, xa unha de arena, vou unha frase antigua, pero son totalmente distintos pois, os rapaces de antes. Son, menos comunicativos. Os rapaces de hoxe levanse á súa maneira, pídolle perdón, comunicativo, né, que eu cando xogaba, Iván, como leva tantos anos que tuvo outros compañeros, había máis comunicación no vestuario. Como exemplo máis está dicindo pois, que no seu vestuario, no do Salamonde de comunicación, pero son distintos, porque claro, é o que falamos, estou falando de chavales de 23 para baixo. É dicir, agora fixemos unha mezcla que nos diu moito, como dá Iván, como dá Marcos Vergara, e ora para dar ese salto de calidad, de estabilidade, pois Pep nos veu moi ben. Eu, na miña maneira de ver o fútbol, pois gostaría meter outro veterano parecido a Iván, parecido a Marcos e parecido a Pep, porque eu penso que ainda iso nos iba a facer mellor equipo, pero estamos salindo desto gracias eles. Iván, il leva, xa non sei nin 18 como adestrador, 10 ou 12 ou 14, xa non sei. 26 no club. 26 no club. Tú agora, da adestrador, aunque este aquí de frente, tú opina da túa... Fálenos del como adestrador, por favor. Queren que fales, dir. Non pasa nada. Eu non quero que fale a mí, estar facendo tú a pregunta. A ver, opina así. Porque eu creo que si, non sei, é unha, penso eu, porque leva moitos anos. Si hoxe eu creo que xa o Salamonde, se non falas de guerra, con tantos anos, bueno, é do mítico tamén, hai que ver, mandarlle un abrazo e un recuerdo aquí a Cunto, que eu tamén coincidí moitas veces con ele, e desde aquí se nos escoita darlle un abrazo porque é unha excelente persona, que tamén foi un dos míticos do Salamonde. Bueno, cuando para o Salamonde sempre será un mítico, aínda a día de hoxe os partidos ponse nervioso. Eu botei un mes lesionado e sentaba Marín, hai unha foto que me pasaron ao lado del razonando os dous. Sí. Eu cuando creo que sempre vai ser un símbolo para o Salamonde, a día de hoxe ainda se preocupa e todo. Guerra como entrenador, a día de hoxe madurou moitísimo. Eu acórdome, pois desde que empezou de entrenador, é dicir, foi xogador, pasou a entrenador, e o carácter que ten agora e como leva os rapaces e todo é totalmente diferente a aquelas épocas. E eu creo que a clave fundamental a hora do vestuario é a unión que temos e sobre todo como está gestionando Guerra o grupo. E tal e como está hoxe a sociedade e a xente nova, podo dicir que é un grupo super noble, super humilde, que acata as decisións sin nada, se lle toca xogar a un xoga, se non pasa nada, eso é clave. Despois as formas de entrenar e todo cambiaron moitísimo, Guerra prepara moito máis os entrenamientos, e de feito, os rapaces están como motos, e hai unha unión que eu este ano, despois de 20 e pico anos, estou disfrutando do fútbol. Veño a entrenar desde Lugo, agora viñen desde Lugo para estar aquí, o sábado entrenamos, fomos comer todos xuntos. Ostras, hai unha unión que é unha pasada. Para min, mira que pasou xente por aí, futbolistas, bons, malos e todo, pero é que estes son dos mellores grupos que pasou aquí,
futbolísticamente como personas falando. Eu digo yo a Guerra, digo, se conservas este grupo durante anos, eu creo que o Salamonde vai estar moito máis arriba. Porque tú xogaches con moitos xogadores no Salamonde. Así un xogador que che se veña ahora á cabeza que che chamara a atención, así, porque claro, xogaches con tantos, non... A época dos xogadores de... Para mí os mellores equipos foron cando ascendemos e ganamos a Copa, que xusto lle ganamos tamén ao Sporting. O Sporting viña de facer doblete, que ganar a Liga, a Copa de Diputación, e ganamos en Barbantes a Copa. E ese grupo era moi bo, moi competitivo, os de Porriño era unha pasada, e agora este grupo, decantarme por un xogador sería moi complicado. Tuvemos, claro, a xente que viña de preferente, de terceira e demais, pero xa che digo, eu no grupo de ahora estou moi contento, moi a gusto. De feito, con 40 e pico anos, volver a sentir esta ilusión e tal, e este ano, pois, decía yo nas cenas aos rapaces, dicía, ojalá me poida despedir con un ascenso. No, eso sería a leche. Porque sei que anda por aí un equipo, bueno, de veteranos que sei que anda detrás de ti para ficharte. Sei que hai moito run, pero ainda tedes con forzas para seguir no fútbol. Non é que ande de veteranos, é que ahora sí que chega un momento de que hai que dar paso aos rapaces. Tuve unha lesión de rodilla, ahora cóstame máis. Eu non podo entrenar como eles 3 veces á semana. Guerra teme que tratar xa como un abuelete. Entreno martes, o viernes daquela maneira, o sábado xogas, e bueno, tens que estar así tan... Mímate, non, Guerra, mímate, non? Si non, é que como non me mime agora, estou fastidiado. Entonces, bueno, creo que xa agora é o momento de dar paso a... Pero con permiso, a decisión da retirada, de momento marco eu. No, eu estou facendo só unha pregunta, non estou facendo nada. Nada máis. Entón, ahora hai que vivir o presente a disfrutar e intentar estar aí arriba. Pero sí que... Mas sí. E os teus comezos, cando empezaches de juvenil, eso que empezaches, en que equipos empezaches? Eu estuve hasta o último ano de juveniles, hasta juvenil de terceiro ano, sempre no pabellón. Sempre estuveches no pabellón? No pabellón, sí. No Maside nunca estuveches? No. Nunca? No, eso nunca. No, porque tú sabes que o jefe, cantos anos votou tamén no Maside? Sí, o meu abuelo era... E era un mítico, O abuelo era máis interesado en que xogáramos os primos ali, pero non, eu debo ser dos poucos que non pasei por ali. Non pasaste por ali? Non, porque eu quería xogar co meu primo Rivera, porque ten un ano máis que a min, e desde pequeno sempre fomos, ainda que non o parezca, sempre fomos uña de carne, porque se nos ver nos partidos é unha animalada, porque parece que nos levamos a matar. Pero quería xogar con el decidiu irse do Maside, e dixen, bueno, pois é o momento que teño para ir con el, e decidín vir para aquí, e agora mesmo non me arrepinto de nada. Porque o teu pai foi goleador do Maside, sí. Que o teu pai, se non mal recordo, xugou hasta en preferente no Maside, creo, Sí. Con Mindo, de feito, se non me confundo. Estaba con Mindo, non sei se estaba con Bruno, tamén creo que era esa época dorada do Maside tamén. Se non me confundo, sí. E os adestramentos que tal aquí no Sporting? Moi ben, a verdade é que... A xente vai adestrar, non? Sí, quitando dous rapaciños que chegaron este ano que estudian fora, que por ese tema non poden vir durante toda a semana. Do resto, a non ser que teña algunha molestia ou este con algún problema físico, casi todo o mundo ven, porque hai 25 fichos, das cales 25 poden xogar, e se non ves entrenar xa é un déficit que tes tú que o do lado pode aproveitar. E que vos aporta, Víctor, o gallego ao equipo? Porque foi un fichaje... Sí, foi... Nadie contaba con eso, el decidiu vir para aquí e nos encantados. A nivel vestuario, que igual é algo que non se ve tanto como a nivel futbolístico do que el xa demostrou e leva demostrando toda a vida, a nivel vestuario é un escándalo, un cachazo de pan, sempre cunha sonrisa, sempre con algunha broma. Coincidimos bastantes veces, bueno, a crítica, bastantes veces no banquillo, así alguma vez, e é un animal, porque che saca unha sonrisa hasta cando queres xogar, e despois a nivel futbolístico descubrir ahora mesmo a Víctor Gallego xa non é nada. Por desgracia vendo unha lesión que estáse recuperando, pero os partidos que xogou sempre ten ese gol, esa capacidade de en calquer rechace sempre aparece por ali e sempre nos aporta algo. Bueno, Guerra, alguna pregunta? Si, teño unha pregunta curiosa que se me ve ahora a cabeza pa Masi. Teu pai foi un gran xogador, repetimos, pero tamén foi adestrador. Sí. Eu teño un fillo, e doulle a veces consellos, se os colle xa non... Cal é o consello máis importante futbolístico que che diu o amigo Paco?
Bueno, diume, el non é unha persona tampouco que me dixera moitas cousas, porque el supoño que pensará que necesito facer o meu camiño, equivocarme eu e levantarme eu. Pero sí que eu, por exemplo, son un xogador moito máis intenso, impulsivo. Sí, eso chacho digo eu porque te vexo a ti e Pero en que posición xoga? Lateral carrilero, non hai moito xogo de porteiro e fixe un portirazo. Foi con quen foi, mas? Con Nogueira, xusto. Con Nogueira. Sí, puxose de porteiro, amigo. Aguantou o equipo, esa vitoria de todos, pero el tuvo moito mérito. Sí. Bueno, Iván, e aquí o míster prepara os partidos como prepara a Neira, con PDF e con todo? Ou é así máis de pizarra? Sí, o meu míster tira máis de pizarra. É máis así antigua, non? Antigua, non? Sí. Bueno. Pero a pizarra no vestuario de Salamonde está moi presente. Está moi presente. Porque a vez tamén son situacións distintas, a ver, eu valoro moito o que fan os rapaces, porque ao final nos entrenamos un día a semana. É dicir, o que acaba de decir, máis, eu teño, pois, ao mellor o 60% da xente que xoga está fora. Que é brutal o... É que son outros inconvenientes, agora a xente nova, claro, está estudiando e non está compaginado. Quero dicir, como andar, a ver, son xa, non, ves como van evolucionando, pero en todos os sentidos, estes rapaces, a ver, o salto de calidad, de mezclar, porque eu tuve unha experiencia do ano pasado de ter moitos rapaces novos e poucos veteranos, e non me funcionou, entón, na vida, cando cometes errores, pois, hai que cambialos. Esta non está funcionando, pero están funcionando, digo eu, porque eles queren. É dicir, eu podo dar consellos, pero se eles non o levan a cabo, en este caso, pois si, entre eles dieron un golpe na mesa e cambiaron a actitud, verlle cousas que o ano pasado pois, non facían. E eu eso valoro, porque ao final é un viernes, e o viernes dou caña, porque... E se xugades o sábado? Pois eu, mira, contesto ya a pregunta que eles me din. Mistre, jugamos el sábado. Digo, pois con 20 anos, se non dá recuperado, tendes que deixar isto, amigos. Así de claro, con 20 anos tens que recuperar. É como se digo, se queren salir un rapaz, aditas hasta as 3 da mañá e xogas 4 da tarde, un rapaz de 20 anos, non recuperarías ás 7 da mañá. Que hai algúns que recuperan. Pero o máis normal é eso. Entonces, nada, que teños que felicitarlos seguidos, que vou facer? Pero ambos os equipos, a Sporting e Salamonde, que están facendo moi ben. Sí, no, eso está claro que están facendo ben. Aquí xa chegas tú sempre os mércores e sempre os elogias, sempre. O Salamonde sempre. O Salamonde, eso... Claro. Pero o Sporting tamén hai que felicitar pola gran campaña que están facendo. Oxalá Istano sea o ano do ascenso, aunque está complicado, porque depois xa os playoffs sempre son pois hai outra cousa, temos unha colaboración con eles na cal nos entendemos a un entendimiento espectacular, que sí, porque ese convenio que empezou fai 2 anos, non? Este é a segunda tempada que empezou, non? Sí, este é a segunda. É a segunda, non? Entonces, a ver, ambos miran pero hai moi bo entendimiento, mesmo pido perdón por dicir isto, pero aí non hai moito, pois fixemos un cocido todos xuntos, estuvo moi ben. Xogador do Sporting, xogadores que tú non veñeches máis, non pudo máis. Bueno, por eso lle vou recordar que vai haber ora un vamos, saliu tan ben e foi tan bonito e foi esa xuntanza Sporting Salamonde tan de Badeira, Laura, foi moi bonita. Entonces quedou nos ganas de volver ora cando veña bo tempo para o verao facer outra, a ver se ven máis. Xa sabes máis, está chegotando Tens que ir sí ou sí, Eu dou o meu punto de vista. Eu como entrenador e xogador dun equipo, era o único fin de semana no que non había fútbol, lógicamente tuve que facer unha escapada ca miña moza, porque senón xa era... Sí, é que senón a moza vai xe dicir tanto fútbol non se pode aguantar. Bueno, pois eu, se non tenes máis preguntas que tal, darlles as gracias aos dous, que sigan así, oxalá consigan os dous o ascenso, felicitalos e xa che digo, polos pa Lugo, non, Iván? Pois hai que darte as gracias porque vide de Lugo para atendernos a nós aquí unha emisora pequeniña aquí como é no Carballiño, por darche moitas gracias por estar aquí hoxe estes minutos e Masi tamén moita suerte e moitas gracias por estar aquí conosco nos deportes comarcales aquí do Carballiño. Pues vamos a un pequeño corte comercial después de esta gran entrevista y regresamos en nada, no se vayan.